Minimizar e optimizar os custes do suministro e o mantemento das instalacións son dous piares básicos da xestión enerxética, pero hai máis. En garantir a seguridade industrial dun edificio, así como a prevención de riscos laborais por parte dos traballadores do mesmo. O Congreso Galego de Xestión Enerxética abordará estes aspectos nun total de 36 relatorios divididos en 5 áreas fundamentais. Enerxías renovables, mantenimento da eficiencia enerxética dos edificios, iluminación, investigación, innovación e xestión transversal da enerxía. Lugo acolle a cuarta edición de Xenergal que se desenvolverá ata mañá no Pazo de San Marcos. A Deputación, unha administración moi comprometida coa eficiencia enerxética, co aforro enerxético, coa sostibilidade enerxética. Un exemplo delo pode ser o investimento que estamos desenvolvendo agora mesmo co Concello de Lugo na iluminación do paseo do Río Ortago, as últimas innovacións tecnolóxicas para que non sea só eficiente económicamente ou enerxéticamente, senón para que sea eficiente no respeto e na convivencia co entorno medioambiental. O modelo de xestión enerxética no Concello de Lugo abriu o simposio. Temos capacidade de transformar a cidade gastando fondos europeos. Nestes 2 anos e medio de mandato fomos que acadar 22 millóns de euros de fondos europeos para seguir implantando estas medidas. Medidas e actuacións que están a dar resultado nos consumos municipais. Se ha logrado reducir en los últimos años hasta un 30% en el consumo del agua, que es una cifra muy apreciable y que tiene una incidencia directa en lo que es el consumo de energía. O uso de enerxías renovables como a biomasa é outra das estrategias a seguir. Un reciente de Frixa que permitirá ahorrar al año unos 70.000 euros que podrán a su vez invertirse en nuevas medidas de eficiencia. Administracións públicas e empresas dirixen os seus esforzos ao cumprimento do Obxectivo 20-20-20 da Unión Europea, que obriga á reducción do consumo e as emisións.